ademais non vai ser hoxe a única estrela que teñamos aquí en Xuntos, porque aí abades ver a nosa Pili Pampín, que fai uns días deixounos a todos coa boca aberta poñéndose na pel de Isabel Pantoja. Hoxe vai nos cantar pola gran Rocío Jurado. Y la mañana me despierta y desayuno un nuevo día y lo pinto de colores por si vuelves, vida mía, y me disfrazo de poeta, de juglar de Andalucía, y te busco por las calles y la gente ni me mira, y de nuevo por las noches esta cama tan vacía y la lleno con historias, aventuras y malicias. Luego viene su recuerdo y su canción de despedida y me encuentro noche a noche en el punto de partida. Yo me encuentro en este punto de partida. Muchísimas gracias. Muy buena tarde. Bravísima Pili Pampín. Buah. Muy buena tarde a todos. Pili, aquí. Gracias, Botana, muy amable. Está un plato Hola, sin ¿qué tal, palabras. Pepe? Buenas tardes. Buenas tardes, qué Buah, grande. Pepe, ¿qué te parece o que te Maravillosa. Es que es un artista, Única, pero única, vamos. Por favor. Ay, que me Más sonrojo. grande, La ¿no? máis grande de Galicia, sí señora, Luego, nosa Pili Pampín. Menudo arranque de programa, con Pili Pampín cantándonos este temazo da gran Rocío Jurado. Pelos como escarpias, porque recoñezo que esta é unha das miñas cancións preferidas, a miña canción preferida de Rocío Jurado, porque cada vez que a escoito na súa voz, bueno, se ponse má pel de galiña, non era boa Pili, porque Gracias, fixeches Lola. moi ben. Tienes Unha grande. Tamén interpretaban moi ben, moi ben. Pero bueno, Iso é a Jurado cando se entraba nun escenario era totalmente un animal escénico, totalmente. Eu li unha vez Transformábase unha frase, totalmente. A mí encantábame que dicía que la cantaba como se lle fora a vida nelo. Totalmente, Pero é que ela mezclaba totalmente, moi no, ben, ela puña, mezclaba moi ben era unha a intérprete. cabeza, o corazón e a Sí. voz. Entonces era increíble esa señora subida a un escenario, era pois bueno, pois o resultado xa o vemos, é historia da música, vamos, que enganchaba. Hipnótica. Además camaleónica tamén, Sí, moi no, camaleónica es que encima do escenario. Ademais hai Levamos un pouco mentalmente a Rafael esta Claro, canción. porque eles compartiron escenario cantando este tema. Eu creo que además é un tema que Rafael ten no seu repertorio sempre. Sempre. É maravilloso escoitalos xuntos. Eu lembro esa última gala que fixo Rocío, que fixo varios duetos, un deles con Rafael.
O sea, para cortarse as venas. Sí, claro, Maravilloso, maravillosos estilismos de Rocío Xurado. Bueno, espectaculares. Espectaculares. O sea, Espectaculares. era unha muller de rompe rasga, empezou nos 70 marcando esos escotazos, Sí. escotazos que tiña que vir a censura, Sí, poñerlle unha... falaremos enseguida de eso, de con que artista galego actuou. Sí, non é exclusiva, pero casi. A ver, con que Lola? Esa persoa que estamos esperando a súa chamada desde que empezamos Efectivamente. xuntos. Pois Rocío Jurado actuou con Juan Pardo. Madre mía. Chamáganos algún Desde o día. primer programa de xuntos, chama, por favor, chama. Non chama, non que chama. sabemos que ves un... Bueno, non, pero bueno, sí, nos faríanos tanta ilusión, verdad, Pili? E que dous monstruos da escena, Pili, xuntos. Esta estampa, eu creo que foi un puntazo na televisión de Galicia cando saliron os dous cantando esta canción. Foi maravilloso. Creo recordar que fora por as Navidades tamén, cando saiu esta actuación. Eran habituais nos sí, Nadais nos da televisión especiais, porque de Galicia. Juan había feito dos especiais Sí. de Nadal aquí na televisión de Galicia, e creo que foi un deles. E logo a elegancia que teñen os dous sobre este escenario, Bueno, como empastan bueno, as súas voces, tamén quería a complicidade que teñen entre os dous e que namoramos desa parella, É que ben lle artística quedan, que ben lle quedaban as canas, lle quedan as canas a Juan. Chama, por favor, Juan. nesta actuación. Pero digo unha cousa, son artistas que naceron na mesma época, porque claro, hai que recordar a Dúrcal, Junior, Juan, a Jurado, todos son daquela época na que estaba tamén Rafael, e son dos grandes dos que xa non quedan. Esos son artistas de verdad. Bueno, aquí temos de a Pili verdad, Pampín, Pili é Bueno, máis- gracias, amor. Pili é outra cosa, é un Reivindicamos. episodio Bueno, por aparte, favor, pero sí é certo que eran artistas de verdad, artistas que iban a facer as Américas e volvían de facer as Américas porque actuaban meses e meses separados da familia en Estados Unidos, en Latinoamérica, e volvían e ti ibas a recibilos ao aeropuerto, era outra historia. Os artistas de ahora están ben, pero estos eran outra historia, outra clase. Viñan de horas e horas dun voo larguísimo transoceánico, elas baixaban maqueadas que tú decías, pero profesionais, como levan tanto tempo nun avión e viaxe de sabían, 12 horas, e sabían tratar a xente que estaba ali como, bueno, como ahora non se trata. Pois digo vos unha cousa, o próximo sábado aquí en Xuntos imos a ter un programón porque imos a falar dos mellores duetos da historia, entre eles, como non pode ser de outro xeito, estará o de Juan Pardo e o da gran Rocío Jurado, que non nos cansamos de ver, como tampouco nos cansamos de escoitar a gran Pili Pampín. Estás lista e preparada para cantar? Por suposto, Pili. Vamos, un aplauso para a gran Pili Pampín, que nos canta Si amanece. Si amanece y ves que estoy dormida, cállate, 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 déjame soñar con tus caricias. Y cállate, cállate, cállate. Si amanece y ves que estoy desnuda, cúbreme, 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 cierra la ventana si no hay luna, y cúbreme, y cúbreme, y cúbreme. Si amanece y ves que estoy despierta, porque de tu amor aún no estoy llena. Ámame otra vez, con las mismas fuerzas de la primera vez.
Gracias. Gracias. No, eso no. No, por favor. Fantástica. No, que xa estou bastante colorada hoxe. Non tiña flores, senón todas para ti, todas para ti, de verdade que sí, sí, quero moito, de verdade que sí. Que maravilla escoitar sempre a nosa gran Pili Pampín, e que temazo tamén este de Rocío Jurado, hermosísimo. O Este que é un dicía- temazo. É que o que dicías ti antes, ¿no? Esas letras que lle escribían tan fermosas, esas historias maravillosas que nos cantaba gran Rocío Jurado. Bueno, estamos pendentes da chegada hasta aquí esa persoa tan próxima a gran Rocío Jurado que Rocío, danos unha pista, Eso. chica. bueno, sabimos aí pola imaxe que era unha muller. Ah, unha muller. Xa se veía. Era una Bueno, muller. sí. A ver, hay tres cercanas. Hay tres muy cercanas. Hay tres muy cercanas. Bueno, sí, pero... Tres de A las ver, que... vimos facer que apostas, va. A ver, a mí encantaríame, claro, encantaríame que estuviese con nos a su heredeira. Pero vaya O sea, a ser Rocío Carrasco. Rocío Carrasco. Vale, pode ser o Apuntamos Rocío Carrasco. alto, apuntamos Vale, alto. vale. Que máis podería ser? Hombre, a súa mão direita, Rosa Benito. Tamén, A súa tamén, cuñada, tamén. que Bueno, non ides... Gloria Camila. Gloria A Camila, súa bueno, filla, Gloria tamén, Camila. bueno, Pode ser, claro, pode ser. tamén. E a súa sobriña tamén? A súa sobriña Rosario. Rosario, Moi ben, Rosario, tamén. bueno, Bueno, aí están as apostas dos nosos colaboradores. Veremos. Só vos digo que unha desas persoas que nomearon é... Aí o deixamos. Só veremos dentro duns minutos. Como veremos tamén a nosa gran final de Xuntos Quero Ser Artista. Non queda nada. Ti estás moi tranquila hoxe. Claro, como non Non teño tes que estar ningunha aquí de responsabilidade. presidenta do xurado, que Pili, tedes esta tarde, madre mía. Claro, esas letras, Mira, esas letras que además iban acompañando os estilismos, que era animaba a xente, e que era un Shakirazo Totalmente. dos anos de finales dos 70, principios dos 80. Era unha É verdad. Shakira da Bueno, vida. hai que ter en conta que podía dicir, non sinto nada o facelo. Porque se digo contigo, quero dicir que con outros... sí, o claro. Bien apuntada, ben explicada, sí, señor. O fago contigo, pero non sei. Pois Esta canción encántame, cando me rompen o corazón, cando quero deixar unha parella, eu poñome esta canción en bucle, xa saio empoderada da casa. sabes que o mellor é que te imagino totalmente, ¿Verdad? Belén, Total, pero total. Eu penso que esta canción gustaría a millóns de mulleres neste país e que por iso triunfou a E canción. homes tamén. Homes. Eu non podes cantar nin tamén, Botano. Sí, pero eso de que hai tempo que non sento nada a facelo contigo, será, non sei, o cantaba Rocío Jurado e moitas mulleres acoplábanse, seguro. Sí, absolutamente, empatizaban con este mellor é cociña. e con outros. Rocío pervive pasados os anos e os anos, porque as cancións de Rocío son eternas, esas letras son eternas. Eternas é que a xuventude as canta, Claro. porque volvemos outra vez ao rollo de Ortiga, Pili Pampín, que levábamos este ano como yo te amo, eu a min e mesmo toda a me sor- xuventude cantando como yo te amo. A mí mesmo me sorprendo cando de repente estou eu pues, que no coche, na ducha e empezo a cantar estas cancións. Digo, pero como pode ser? Estamos descubrindo. Cuando sea así, Denise, graba, por favor, graba. claro, No sí, nos sí, podemos perder esas grabacións. Grava. O que sai aquí no plató de Xuntos, que fixo unha versión que deixounos a todos coa boca aberta de como yo te pido, era cando en Manolo Escobar. Solo te pido, solo te pido. Gracias, Pili. Pois hoxe eres aquí temos Quen chega? Ah, Que chega, que chega. que xa está aquí, madre mía. Ay, pero quen é? Pero quen é, Dios mío. Bo. Madre mía. Xa notastes que na mesa non está con nosa gran Pili Pampín porque está preparada para actuar de novo, para cantarnos outro deses temazos de Rocío Jurado con todos nós, Pili Pampín.
Se nos rompió el amor de tanto usarlo, de tanto loco abrazo sin medida, de darnos por completo a cada paso. Se nos quedó en las manos un buen día. Se nos rompió el amor de tan grandioso. Jamás pudo existir tanta belleza. Las cosas tan hermosas duran poco. Jamás duró una flor, dos primaveras. Me alimenté de ti por mucho tiempo. Nos devoramos vivos como fieras. Jamás pensamos nunca en el invierno, pero el invierno llega aunque no quieras. Y una mañana gris al abrazarnos sentimos un crujido frío y seco. Cerramos nuestros ojos y pensamos, se nos rompió el amor de tanto usarlo. Un placer. Moitas gracias. ¡Qué barbaridad! Gracias. Pili Pampín, bravísima. Moitas gracias. ¡Qué bonito ¿Te ha canta! gustado, Rocío? Mucho. Qué bonito. Mucho. Una maravilla. Qué bonito ese abrazo entre Pili Pampín y Rosario Pero qué Moedano. gustazo de mesa esta maravilla, tarde, por favor, no pode estar máis repleto de cousas bonitas. Pois sí. Ademais, agora ven un momento tamén moi bonito, porque Rosario, estivemos charlando contigo, abriches o corazón aquí en Xuntos, cousa que te agradecemos, verdad, Pepe? Dende logo, Porque dende logo. non é fácil que nos den unha entrevista tan Falou desde o sincera corazón. e tan dende o corazón como fixo Rosario esta tarde. Sin cobrar y sin cobrar, a ver si ahora van a decir que me estoy llevando el parné. Encántame porque Rosario puntualiza todo, todiño para quen queira escoitar. Bueno, e ademais agora Rosario pois vai nos cantar tamén, creo que unha canción da túa tía. Hombre, claro. Que tamén será especial para ti, non sei se a escolliches por algunha razón, creo que se chama E Vibro, non? A canción que nos vas a cantar. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tales atrapos, desde la solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre un escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Chegou o momento, son casi as 6 da tarde. En este momento comeza a nosa gran final de Xuntos Quero Ser Artista. Como está de xurado? Nerviosos, moi nerviosos. E os familiares estarán nerviosos. Mirade como temos o público, Precioso. Pero a tope, a topísimo, madre mía, qué cariñas, qué nervios, qué ilusión, ao fin e ao cabo, porque de eso se trata tamén, de divertirnos, de pasalo ben entre todos e disfrutar do talentazo que temos en Galicia. Se vos parece, imos a chamar o noso primeiro concursante, logo explicaremos porque hoxe na gran final, xurado, vai haber un cambio importante na dinámica desta gran final. Agora vos lo explico, pero primeiro imos chamar o noso primeiro concursante que opta o premio final. Ele, o mago Iago. Que tal, Iago?
Bueno, Pili, Tania, Rubén, mirade, non está nervioso ni nada, non, Iago? Está como un pincel, como sempre. ¡Qué guapo! Máis ou menos. Máis ou menos. Como se nota que hoxe é a final? Hoxe había que vir de punta en blanco, verdad, Iago? Totalmente, mira os zapatos. Había que vir como un pincel. Iago ven como un pincel. Como están? 6:10 da tarde, estamos aquí con Mago Iago, que ven como el mesmo dixo como un pincel, para a final, verdad, Iago? A ver, Non sí, podía sí, ser, home, claro. Non podía ser de outro xeito, claro que non. El va a ser o noso primer concursante dunha final na que imos ter ose cambios importantes que lle afectan ao noso xurado e que lle va a afectar, bueno, como non podía ser de outro xeito, os nosos concursantes. Hoxe hai obedes, Pili, Rubén e Tania teñen por riba da mesa esas dúas pás vermella e verde. Vedes aí tamén a nosa bellísima Rosario Moedano, que hoxe vai estar dando apoio moral ao noso xurado. Claro que sí. Opinando sobre os nosos concursantes. Ben, que significan esas pás de cores que teñen o noso xurado? Eles, Pili, Tania e Rubén, para que o concursante que acaba de actuar teña opción a pasar a final e ser valorado e votar, tedes que levantar os tres a pá verde. Con que un de vos, despois de ver a actuación dun dos nosos concursantes, levante a pá vermella, significa que ese concursante xa non terá opción de ser puntuado. Seguro que non gañará hoxe. Rocío, teño que decir, como presidenta deste xurado, que todos os concursantes que chegaron á final son maravillosos e buenísimos. Vale? O que pasa, só un vai a ganar. Sí, sí. Pero que todos que estén contentos, todos os concursantes que pasen por aquí esta tarde, que se marchen contentos, que están na final por algo, porque foron os mellores de todas as súas edicións. Sen dúbida ninguna, pero eu creo que isto que acabamos de coñecer tamén lles vai engadir un pelín máis de presión, pendentes aí desas pás do xurado, nada máis rematar a actuación. O primeiro en abrir fogo, aquí está, feliz, contento, é o noso Mago Iago. E o momento de disfrutar da nosa primeira actuación da tarde. Primeiro concursante, Mago Iago, sorte! Este xogo é unha fusión entre dúas das miñas grandes pasións, a maxia e a música tradicional galega. Para comezar, trouxen aquí este libro de instrumentos de música tradicional galega, con moitos instrumentos como a gaita, o bombo, a zanfona e moitos instrumentos máis. Agora vou necesitar a axuda de alguén. Por exemplo, ti, Tania, queresme axudar? A ver, Dende o teu sitio. Ai, vale. E vou ir pasando páxinas e quero que ti me digas para o alto para escoller un instrumento. Estás lista? Estou lista, veña, ti pasa páxinas, para. A pandeireta. Ai, que bonito, co que me gusta a min a pandeireta. Non se me ocorre nada que facer máxicamente sobre unha pandeireta. Pero sei que para este xogo vou necesitar un pouco de música tradicional galega, para o que trouxen este CD que meterei neste bello reproductor. Que lindo. Ay, a mí me lo confirmó. Gente de zona. Puerto Rico me lo regaló. Raquel Tony. Dominicana ya replicó. Y el Caribe somos tú y yo. Y somos una gozadera. Ay, a mí me lo confirmó. Me confirmó. Y el rojo bichuela. Puerto Rico me lo regaló. Ai, la virgen. É que esta música non era a que eu quería. A ver se encontro unha que me pegue máis co xogo. A ver esas palmas xuntos! Esta noite foliada, esta noite hoy será la noche más
Buah, fantástico, Mago Iago. Rosario, non coñecías a Iago, claro. No, no le conocía al Mago Pois non Iago. coñeces. Pues que me ha sorprendido. Me encanta la ilusión que le pone, las ganas que le pone el haber conocido a sus abuelos. Me ha enternecido muchísimo y para mí sería un verde así de grande. Así. Tania. Deixáchesme abraiada. Hai que ver o que fas con un pañuelo. Eu con eses pañuelos o único que sei facer é limpar os mocos. E ti fas virguerías. Eu verde. Gracias. É que por se vos acabades de incorporar, lembro vos que hoxe o concursante que quera optar a ser votado, o veredicto ten que conseguir 3 pas verdes do xurado. Cunha vermella xa non hai opción a ser votado final. Pili. Iago, eu quedei flipa. Onde vai o reproductor de CDs? Maxia. É que eu mira que ando buscando polas esquinas do plató, non o vexo. No, eu tampouco, No bolsillo non tes, non? Creo que non. Eu quedei flipada, bueno. Eu tamén vou dar un. Gracias. Ben. Rubén ten a última palabra. Depende todo un pouquiño de min. A ver, Iago, a verdade, encantoume que incorporaras a pandeireta, construíches a pandeireta dende cero, pero non sei, eu quedeume con un pouco a sensación de que gustaste-me máis nas outras intervención. E somente es que pode ganar un de vos, non sei. Ai. Mira, eu non sei, creo que porque gustachesme máis as outras veces, hoxe vou a darte un vermello. Gracias. ¡Qué magua! ¡Buah! Esto non significa, por favor, que Iago non teña talento. Es moi talentoso. O que tes é un futuro como a copa dun pino, diucho eu. A ver, é que estamos na gran final, son 15 concursantes. Claro. É moi complicado, é que non poden gañar todos, gustaríanos, pero non poden gañar todos. Iago, como te sentes? Ti dixeches que sabías gañado só con estar hoxe aquí. Pois que esta experiencia é unha nova e que é moi bonita. Esa é a actitude, Iago, na vida, porque como di Pili, tes un futuro, vamos, que vai ser brillante, témolo todos clarísimo. Pois nada, cun forte aplauso imos a despedir a Mago Iago, pasa detrás do escenario. Ay, Dios mío, qué pena, por favor, qué tarde vamos a vivir. Vai a ser moi complicada, Rocío, é moi complicada. Vai ser moi duro. Todos son moi bons, pero... A ver, Yo quiero votar y espera, ya. de que está Iago y sacos pongo os todo avos. verde. A ver, que eu xa estou co seguinte concursante desta final. Diego, benvido de novo. Hola. Diego, que protagonizou cando estivo aquí o fin de semana un número inesquecible aquí con Pili Pampín. Como esquecer ese momento entre vos los dous? Estuvo fantástico e simpatiquísimo, que é importante. Que nos traes hoxe, Diego? Traivos a miña historia de cando era pequeno hasta a actualidade nas miñas imitacións. Bueno. Un percorrido pola túa vida, xusto. Pues nada, estás nervioso? Un pouquiño, pero bueno, creo que ao final hai que ir soltándose pouco a pouco. Nada, o mesmo que fago como que andi no día a día, pero diante dun tremendo xurado, claro. Pois moitísima sorte, a disfrutalo, que ao final é o máis importante, seguro que o que se transmite. E nada, deu o plato. Un aplauso moi forte para Diego. Boas tardes ás personas e aos que non son personas tamén. Hoxe veño contar a historia dun rapaz de 6 anos. Un rapaz que empezou imitando unhas voces que daquela sonaba algo tal que así. Hola, amiguito, soy yo, Mickey Mouse. ¿Ah? Y hoy vengo con nuestro amigo Goofy. Ya, dime, Mickey. El rapaz non se conformaba, raposeaba. Entonces, él
decideu tirarse na nosa adolescencia e imitarnos aos tonechos. Papá, tío, pasa de todo, macho. É verdad, fijouse nunhas voces así como as nosas e dígoche unha cousa, para nós é un orgullo grandísimo que se fijara nos referentes así como a nós, macho. Entonces o rapaz nesa etapa saltou á política e á monarquía. Foi unha gran decisión que tuvo que tomar. Sí, las decisiones, hay veces que es mejor no tomar decisiones y eso en sí es una decisión. ¿Cuál ha sido su mejor decisión, don Juan Carlos? Bueno, mi mejor decisión, sin duda, es estar contigo aquí en Hanse. Bueno, aquí en Porto Novo, ¿no? Al final. Entonces, un elefante se... Bueno, entonces o rapaz, como veu que non entraba na televisión, montou un chiringuito. Papá, tío, pero non é un chiringuito calquera, macho. É un chiringuito un pouco peculiar, non é de caipiriñas ni mojitos, tío. No, montó un chiringuito de jugones. Sí, bueno, esta tarde estamos aquí, ¿no? Estamos aquí en Xuntos, un concurso de un altísimo nivel, ¿no? Y lo que queremos, sobre todo, es haceros pasar un buen rato. Vamos, Garavanciña, por Dios. ¿Cuál es mi cámara? Vamos, vamos. Esa, pues me la llevo para casa. Gracias. Bravísimo. Diego nunca defrauda, Xurado. ¿Gustouche, Rosario? Sí, me gusta mucho porque además admiro muchísimo a la gente que sabe imitar. Es muy complicado hacer ciertas voces y me he dado cuenta que haces voces de todo. No se te escapa ninguna, así que muchísimas felicidades, que te veo, vamos, un porvenir. Diego es fantástico. Ahora, última palabra, Tena o noso Xurado. Pili. Diego, a ver. Conte-me, Pili. Gustaronme máis as outras imitacións, que queres que che diga? A dos tonechos, para o meu gusto, estuvo moi lai. Pero... ainda así vou che dar o verde. Moitas gracias. Bueno, unha pa verde. Tania. Bueno, Diego, a verdade é que eu estou ao revés que Pili. Esta foi das actuacións que máis me gustou, pero aínda así, dicíamolo ao comezo do programa, é unha tarde moi complicada, hai moitísima competencia, só pode gañar un, e o mellor considero que outras disciplinas e outras pues, me van a gustar máis. Aínda así, sigue, porque de verdad que o fixeches maravilloso, e gracias, sobre todo, por facernos rir e por sacarnos un sorriso, que é moi importante. Eu, esta tarde vou dar un vermello, pero sigue así. Gracias. Bueno, xa sabedes que Diego queda eliminado, pero Rubén, ti que lle ibas dar? Eu ia darlle o verde, porque a verdade pareceme moi complicado o tránsito de unha voz a outra tan rápido que estou a facer. Pero bueno, xa non podemos facer nada, pero ánimo porque a cousa pinta moi ben, Claro que si, chegar ata aquí era moi complicado. Diego chegou, Nora boa, moitas grazas por vir a Xuntos, quero ser artista e disfrutalo. Ai, bico grande, Diego. Xa dixemos que hoxe iba a ser moi complicado. De momento, dos primeiros concursantes, ningún vai optar o veredicto final. Imos a recibir a nosa terceira concursante. A ver que pasa con ela. Seguro que a recordades, ela chámase Adriana Vigo. Aquí está Adriana. ¿Cómo estás, Adriana? Pois eu ben. Ben? Sí. Está contentísima, guapísima, Gracias. ¿verdad? Preciosa, oxe. Gracias. Con esta outfit que nos leva, brilli, brilli, que non falte. Que nos vas a cantar hoxe, Adriana? The Best de Tina Turner. Wow. Faltan os meus pelos, muller. Tiñes que poñer os pelos así. Ela ven co seu cabelo aí recollidiño. Pois nada, estamos desexando volver a disfrutar de Adriana Vigo, que nos ven a cantar por Tina Turner. Nada máis e nada menos. The Best. Un aplauso. Grazas. To make
bravísima Adriana. ¿Cómo disfruta no escenario, Rosario? É que disfruta como unha enana, É como que unha eso enana. transmites. ¿De qué te parece, Rosario, que estás ahí partida de risa? Estaba diciéndole ahora a Rubén que estoy emocionada porque los veo artistas. Fíjate que son muy pequeños, pero ya lo sienten, lo viven. Y yo que he estado en sus zapatos en un momento determinado, hija, escúchame, a mí me lo dijeron en su día, te lo voy a decir a ti. Sigue para adelante siempre. Y que la vida nunca te cambie con esas fuerzas y esas ganas que tienes. Esa maravillosa valoración de Rosario, pero dígoche unha cousa, última palabra o setena, Rubén, Tania e Pili Pampín, esas pas verdes, verbellas, ¿qué pasará con Adriana? Seguimos en directo en Xuntos. Antes da publicidade veíamos a Adriana Vigos, coitábamos a opinión de Rosario Moedana, dicíamos que a última palabra a tiña o noso xurado. Queremos saber se Adriana vai optar o veredicto. Tania. Ay, Adriana, de verdade, pero é que, de verdad, non sei que decir de ti. Déixate de rollos, Tania. Eu creo que o temos moi claro. Venga, vamos. A la de Unha, dúas, tres. Maravilla, 3 pas verdes, eso significa, Adriana, vémonos no veredicto, moita sorte. Gracias. Corro para que estéis. Estou xa con Diego, que nos a seguinte concursante, un aplauso moi forte. Diego Pili, que ven de novo cos calcetíns uns de cada cor. Debe de traer boa sorte. Non sei se é o fetiche ou tentar a sorte, contanos, Diego. Hoxe en especial quería pois seguir co miña línea, pero dedicarlle o amor, que estamos en tempo de xuntarnos, en tempo de entregar corazón e sentimento e o amor en xeral. Ao final cada un quere dun xeito e a quen lle dá a gana. Entón, pois con cariño esta canción vai para vos e para o amor. Oh, qué bonito. Pois fermosa presentación, non engado nada máis. Que nos vas a cantar? Vou a cantar o Aleluya. Que sí que me parecía como unha aposta moi diferente, indiscutiblemente, moi arriesgada, pero é unha versión, eso, ao amor, unha aleluya. Ao final é como xuntarnos, disfrutar de cada momento. O que non arriesga non gana. E claro, hai que botarlle todo ao puchero. Día nuevo amaneció, en ti fijé mi atención. Sería en quien yo confiaría. Lo que empezó en una canción, de pronto un día se convirtió en la más linda melodía. Aleluya, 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 aleluya. Y de tu mano descubrí un mundo nuevo en el que aprendí, el que no arriesga no ganaría. Prometo amarte y serte fiel, amarte y cuidarte hasta envejecer y hacerte feliz el resto de mi vida. Aleluya, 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 Graciñas. Diego Méndez,
impresionante, se mo permites, está demais ate emocionado. Totalmente de acuerdo. Impresionante o que acaba de facer, Arriscada, como decía Pili. Arriscado tema, como dicía Pili. Teño dudas porque... non sei. Creo que o tema, igual en algunha parte quedou así un poquinho baixo, non sei, pero es que gústame moito. Eu vou a darlle un verde. Un verde para Diego. Uy, qué nervios. A ver, Tania. Diego, ¿por qué te emocionaches tanto cantar este tema? Esta canción, bueno, como xa sabedes, eu Si eches me emocionar a mí tamén, vou cantar a, bueno, pois a bodas, a cumpleanos e tal, e é unha canción que realmente tanto, a ver, principalmente a versión é para bodas, pero que eu sempre a explico do mesmo xeito como a vos. Ao final é unha canción de amor, e penso que realmente é o que fai falla en calquera parte do mundo, entre compañeiros e o que sea. Entonces é eso, e que pasas desde o principio máis tenue, máis tranquilo, porque ves a persoa e eu decido acompañarte, e realmente despois é como que é o culminar e eu estou pa ti, ti pa min, e volvo a dicir o mismo, o sea, non é nin personas. Igual, eu teño cans e eu morro polos meus cans, ou o que sea, sabes, ou os que estes veciños que están solos e dis ti, caramba, pois mira, foi ao médico, a ver, que tal, como che foi, como... E entón é eso, que hai que cantar de todo, e hai moitas cancións de desamor, pero tamén hai cancións de amor, e tamén hai que ter un momento de decir, jolín, pois... Fermoso mensaxe o desta canción. Bueno, Diego, pois Tania. Teño que dicir que, de verdade, puxéchesme a pel de galiña, sentín a canción tan adentro, como se estivese cantando eu, de verdade. Non sei como te sentiches ti, pero a min eu teño que dar un verde, pero un verde así. Buah. Moitas gracias. 2 verdes para Diego. Eso só significa que Pili Pampín ten a derradeira palabra. Pili. Diego, é unha tarde tan complicada, créeme, para nós os tres, porque estades na final por algo. A min faltoume algo neste tema, non sei dicirche, pero faltoume máis agudos. Quizás se viñeras ca copla do último programa, eso foi de rompedor. É que teño moitísimas dudas, chico. Créeme. É que é moi difícil, moi difícil. Esto, interrumpo aí 2 minutos, sei que é como algo fatal que non se debe facer nunca, pero eu son un rebelde da vida. No, 2 minutos non, queda acórtalle porque vamos. Mira, estaba eu dicindo os máis pequeniños atrás, non? Ao final eu creo que isto e hoxe non hai mellores ou peores, cada un fai a súa dinámica, o seu sentimento, e despois cada un, eu falo no meu talento, cada un canta, vos cantades, nadie canta mellor que outro, cada un canta diferente e no sentimento diferente, e igual hoxe é como a comida, hoxe igual non che gusta e mañán é a túa favorita. Entonces realmente eu, inda que soe como, bueno, soberbio ou tal, eu encantoume, sentíme super cómodo para cantar para vos e con Diego, vos é un talento sóbrache, talento sóbrache, talento sóbrache e vas a chegar moi alto, créeme en min, pero eu hoxe esta tarde vou che dar un roxo. Pois moitísimas gracias a ti tamén. Diego Méndez, temos que despedirte, pero foi un auténtico placer terte como concursante. Un bico moi grande, corre detrás do escenario. Madre mía, que tarde de emocións. De momento, Adriana Vigo é a única concursante que estará seguro no veredicto final do programa. Imos a recibir as nosas seguintes concursantes. Elas son Aceitosas. Que las entran, pois como son elas, así de ideais. Ai, hoxe coñecemos a terceira aceitosa. A nosa querida Triana. Ai, que bonito. Triana. Que tal, Triana? Tiñas ganas de vir xa? Sí. Hombre, claro, é que cando viñeron as túas compis non estabas... Claro, ai, que ben ver as tres aceitosas xuntas. Santa Claus ya sabe
qué bonitas as nosas aceitosas, que por certo, mañá cantamos esta canción, verdad? O equipo Qué chulo, qué casualidade. Canta ou destroza esta canción, No meu caso Será o destroza, seguro. xa vos lo digo. Bueno, Rosario, que che pareceron as nosas aceitosas? Me parecen divinas, me parecen súper enérgicas, me parecen una frescura total. Yo no os había visto, pero chicas, tenéis que pasar. Yo os doy un verde. Qué maravillosas son, Tania. Ai, axeitosas, é que non podedes ser máis xeitosas, non podestes escoller mellor non podestes escoller o mellor o nombre, de verdade. Tedes unha alegría, un desparpajo, esa coreografía, esa canción, de verdad. Un verde. Ben. Rubén. Aceitosas, sodes un torbellino, ¿eh? Oye, Triana, menudo día perfecto para vir, ¿eh? O sea, ves para gran final. Vermello vou a darvos. Rubén, non nos fagas isto. Es que o fan todos moi ben, entonces é que é moi difícil elisir, hai que descartar. Pero canta en gallego. Pili está a enfadarse conmigo, No, pero eu o máximo que podo facer é invitarlas a que veñan outro día a traernos outra actuación. Me encanta, Porque ¿eh? son maravillosas. ¡Ole! Bueno, aceitosas, sodes maravillosas. Tedes un futuro increíble, unha maravilla vervos no escenario e como di Pili outro día, pois aquí no plato de Xuntos con nós, con ese labio vermello, con esa alegría, corred aí detrás do escenario. Bravas, claro que sí. Ay, qué tarde, de emoción, subidas, baixadas, madre mía. Seguintes concursantes, unha parella que, bueno, puso plató o día que viñeron con esos bailes, esa enerxía, esa sonrisa que ten Cristina e Aitor. Que tal estades? Bien. Vou coller o micro para falar con vos, que vides guapísimos como outra vez. Que tal estades? Ben. Nerviosos? Un pouquiño. Estades un pouquiño nerviosos, eh? Bueno, que impón a final, non? Sí, la verdad sí. La verdad es que impone mucho nivel, ¿eh? Hai moito nivel, pero vos o tedes tamén, desexando vervos. Un aplauso! Ella es ese sueño que tuve despierto, un recuerdo leve, una sacudida a mi salida, la cima de un beso, un rico suicida, su fuente de energía cautiva mis sensores, pues no hay que la controle, como baila encendida, tiene dentro esa chispa que quema transistores y bebe de un elixir que enciende sus motores, salió al adicto a bailar una diva virtual, que pega como se menea. Ella tiene flow de la calle, la mami con miles de detalles. Cuida con su flow de valle para darle cotorra mejor que la ensaye. Y ella tiene flow de la calle, la mami con miles de detalles. Cuida con su flow. Salió al ático a bailar una diva virtual. Pero, Pili, ¿qué acabamos de ver? Madre mía. Esta parella cada día supérase máis. É increíble. Vaya baile nos trouxestes para a final. De flipe. Eu non vou máis. Venga, ya. Un verde. Un verde. Madre mía, esto empezar ben, coa presidenta do xurado dando un verde aquí nada máis comezar. Tania. Menea como se menea, ese verde, menea como se menea. ¡Vámonos! Rubén, a ver, que antes nos deixaches. Que? Pode ser o máis querido ou
o máis odiado ás portas da Noiteboa? Ai, que estás collendo, Rubén? Ah, ese é o máis querido. Podo coller este, pero creo que vou quedar co verde. Cristina, Aitor clasificado junto a Adriana Vigo, ¡qué subidón! Sí, la verdad es que sí. Ahí estaba empezando a dudar con lo que iba a coger. Hombre, eu tamén, sabía que iba a coger el verde, es muy bueno. ¡Buah! Es muy bueno. Vémonos ao final do programa, corre de detrás do escenario. ¡Qué maravilla, Rubén, menos mal, Pensaba que nos ia romper o corazón outra vez. Moi ben, moi ben. É que é moi difícil, moi difícil. Moi difícil o seu papelón que ten o noso xurado. Ai, imos a recibir o noso seguinte concursante, Xavi Aros. Que maravilla, que ben verte outra vez, guapísimo, como sempre. Moitas gracias. Verdad que traenos sempre Tania uns outfits? Lucazo. Que Moitas tal, grazas. Xavi? Pois moi ben, con moitas ganas de actuar. Que vas a facernos hoxe? Hoxe os vou a cantar Madrid City de Ana Mena. Hombre, non esperaba menos. Non esperaba menos. De Aitana a Ana Mena. Encántame, non? Porque Rosario é moi fan da Aitana, fíxonos a Aitana outra vez, e hoxe Ana Mena. Digo Xavi Aros, le dije a DJ que ponga la canción que me rompe el corazón, la del amor de mi vida. Llevo aguantándome la respiración, qué mierda de situación, qué mierda de despedida. Puedo besarte, pero no de besarte. Yo no puedo soltarte sin abrirme una herida. Puedo quererte, pero no de quererte, porque un amor tan fuerte como tú no se olvida. Quisiera que esta noche no se acabe, quisiera que tus besos se me graben. Si no te vuelvo a ver otra vez, voy a comerte otra vez. Juro que nunca te olvidaré. Quisiera que esta no, quisiera que esta no. Si no te vuelvo a ver otra vez, voy a comerte otra vez. Juro que nunca te olvidaré. ¡Arriba mi gente! Juro que nunca te olvidaré. Xavi Aros. ¡Buah! Moitas grazas. ¡Pero qué barbaridad! Voy a decir una cosa antes de que empiecen a dar ellos. Cuando ha sonado la música, todos los que estábamos aquí hemos visto tu transformación. Eres una artista, tu madre te parió artista. Me encanta que tu padre te jale para que sigas siendo lo que eres un artistazo. Felicidades. Muchísimas gracias. Wow. Artistazo que ademais é que vimos a evolución de Xavi nestos programas onde o tivemos. Tania, vamos, como era Xavi Aros a primeira vez que veu a este plató, que estaba nervioso? É unha pasada o que fixeches hoxe aquí, Xavi. De verdad. A ver, muchísimas gracias. De verdad, qué bonito. Ai. É que non sei como explicar o que acabo de ver. É que unha Xavi. pasada. Non sei como explicar o que acabo de ver, de verdad. Muchísimas gracias. Non sei o que vai pasar hoxe aquí. Sabes que é unha final, que é super complicado. Eres un artista dos pés á cabeza. Vese moito traballo detrás. O sea, non é chegar aquí e cantar. Vese que eres un currante. E dá igual o que eu hoxe che dea. Solo che vou a decir que o primeiro concerto vou estar en primeira fila, vale? Nada. Sinto moito, de verdad. Nada. De verdad. Jo. De verdad, que teño ganas de marchar para a miña casa, sabes? Porque... Hoxe un día moi duro, pero importante de verdad é a actitud, Rubén. Como chegou Xavi ao principio con todos os medos tal e o pedazo artista que é agora, Rubén? Eu non estou nada de acordo con Tania, verdade? Eu flipo, es que casi non hai que facer nada máis con Xavi. Está super feito xa, un artistazo.
É que é un crack, pero... Que fago? Poño cor, Pero é non que é poño moi cor? complicado, o sea... Hai que votar, Rubén. Como presidenta deste xurado... A ver, xa sabemos que Xavi non optará ao premio, xa, pero... No. Pili, que? É que vexo a Abraham Mateo en pequeno, chica. É que é un crack, o sea, un crack. Es verdad que yo igual, de repente he dicho, a este chico lo vamos a ver dentro de 10 años viendo este momento, recordando sus primeros pasos. De verdad, sigue, lucha, prepárate, sigue preparándote porque no has parado de hacerlo. Muchísimas gracias. Que vamos a disfrutarte en el escenario como estamos disfrutando ahora de los grandes. ¿Vale? Pois sí, que eso non te desanime. Eu, esta tarde para nós é moi complicada, porque sodes todos buenísimos. Eu vou facer unha cousa. Tes un rojo xa non pasas a final, pero como presidenta deste xurado vas a ser o segundo ou terceiro concursante da próxima edición, porque ti o loitas e o traballas, e malo será que non gana a segunda edición de Xuntos Quero Ser Artista. Queremos verte no siguiente concurso de Xuntos Quero Ser Artista. Muchas gracias. Pois Xavi, esto que che dé ánimos para seguir preparándote, porque de verdad que evolución, xa que vimos en ti, é impresionante. Vémonos pronto neste plató. Corre detrás do escenario, porque só ten futuro por diante. Xavi Arós, que pasada. Bueno, moito nivel temos esta tarde en Xuntos nesta final, que seguimos recibindo talento, recibindo concursantes que nos deixaron coa boca aberta. Aarón Losada, benvido a Xuntos. Aarón, como estás? Bueno, un poquinho nervioso, verdade? Nervioso tamén. Sí, máis nervioso que os outros días. Sí, Pensaba que non, pero... Bueno, Aarón, que nos deixou coa boca aberta imitando voces, cantando, bueno, foi unha actuación memorable a túa. Aquí estamos na recta final da nosa finalísima de Xuntos Quero Ser Artista. Estou con Aarón, que me dicías, tú un pouco nervioso, xa non? Un poquinho menos. Un poquinho menos, xa está no plato de Xuntos, xa vimos o seu vídeo de presentación, xa sabemos, bueno, pues da súa versatilidade imitando voces, desexando ver que nos trae preparado hoxe para a gran final. Así que, preparado? Sí. Preparadísimo. Aarón, un aplauso moi forte. She will be loved as she will be loved. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I love you so. Y hasta aquí el momento musical. En unos segundos, la previsión del tiempo. Moi boas tardes. Hoxe van a entrar fortes ventos de carácter nordés. Trarán moito frío e moita chuvia. Un panorama terrible, apocalíptico, abominable, catastrófico, dantesco, estremecedor, maquiavélico. No será para tanto, Pedro. Recordad que el mal tiempo no es para siempre, es temporal. Como ben di o meu compañeiro Matías, non será para tanto, simplemente haberá que poñer unha chaquetiña e listo. Isto é todo, boas noites, ata mañá. É que unha pasada, Aarón. É que non teño palabras a outra vez.
Pareceme dificilísimo que fai, verdad? Que habilidade, Aarón, que habilidade. Eu, nas outras actuacións túas, creo que os tres o tuvemos claro, e hoxe temos o máis claro todavía. Non iba a ser menos hoxe. Moitas gracias. 3 verdes. Aarón Losada, directísimo, aí o veredicto da nosa final clasificado. Nora Boa, Rosario, ¿qué te pareceu? Increíble, increíble, me ha encantado y además cómo ha ido hilando que nos ha metido a todos en todos los personajes. Felicidades. Gracias. Felicidades, Aarón, pasa detrás do escenario. Clasificado xunto a Cristina e Aitor e Adriana Vigo. 3 clasificados de momento. E vamos a coñecer xa da nosa seguinte finalista, Laura Alonso. Qué alegría ver esta nena de novo, guapísima, por favor, con este vestido amarelo. Preciosa, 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 siempre con esa sonrisa. Maravillosa, Laura. ¿Qué tal? ¿Cómo te sentiches? Moi ben, ¿Contenta? moi contenta. Ay, pues a ver qué dice o xurado. Madre mía, Laura, opino o mesmo que a túa mestra. Tes un futuro tan prometedor na danza, de verdade, pareceme increíble, pero increíble o que faz. É que parece que voas. Moitas gracias. Parece fácil porque lo hace fácil. Pero qué bonito lo haces. volvemos ao mismo. Que Mira, facemos? eu penso que isto tamén o temos un pouco claro, non? Ay, Arriscamos a ver se coincidimos. Arriscamos. Venga, doy Sí. una, 2 y 3. ¡qué maravilla! Laura, directa, clasificada para final. Moitísimas grazas. ¡Ay, qué alegría! Nada, vémonos un minutiños, Laura, corre para detrás do escenario, ¡qué maravilla! Bueno, que era imposible non clasificala, non? Qué bella. ¡Buah! Bueno, xa temos a Adriana Vigo, Aarón Losada, Cristina Autor e Laura Alonso clasificados para a final. Vamos a recibir xa os nosos seguintes concursantes. Eles son uns bailaríns de primeira, Nerea e Miguel. Benvidos! Que ben vervos outra vez. Bueno, que son maravillosos, ¿verdad, Pili? O baile espectacular. A ver, hoxe. Ai, A ver si os gusta lo que tenemos preparado. Xa solo cando entrades o sorriso que tedes xa. ¿verdad? É unha fantasía.
maravilla, Nerea e Miguel, que ben o fan, e que boades, e que é unha pasada verbos, que química teñen, Rosario? Sí, he visto mogollón la complicidad, la alegría que desprende este baile. Ellos también lo hacen súper bien. Y es muy difícil, estaba comentando a Rubén que el paso del rock and roll, el sencillo, el básico, ya es complicado. Hacer todo lo que hacéis vosotros es una pasada. Felicidades. Muchas gracias. Noraboa. Así que nada, chega o momento de saber se estades ou non clasificados para esa final. Pili, Rubén, Tania, pedelo claro tamén. 1, 2 e 3. Clasificadísimos para a final. Boa de aí detrás do escenario. ¡Qué pasada! Xa temos aí a 5, non? Se non me fallan as contas, concursantes clasificados para a gran final. Madre mía, qué nervios, ¿eh? Qué difícil vai ser ese momento co nivel que estamos vendo. Imos a recibir xa a nosa seguinte concursante. Ela ten unha voz fermosísima, ven desde Vigo, chámase Candela. ¿Cómo estás, Candela? Ben. Unha muller decidida que me encanta porque entra sempre pisando forte neste plato de xuntos. A min eso encántame. Un aplauso moi forte para Candela. Get close to you, so it burns out in me, and I run for miles just to get a taste. Must be love on the brain, yeah, that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fucks me so good, I can't get enough. Must be love on the brain. É que Candela é impresionante. Que voz tes, filla. Falo de maravilla, eu non sei que dirá o xurado. E con Candela seguimos en xuntos en directo ás portas da final. Xurado, Candela está clasificada, sí ou non? Ostras, a ver, vámonos, chicos. Vámonos. Ai. Oh, madre mía, non mo podo creer. Un punto vermello, xa sabedes o que significa. Eso sí, Candela, tes un talento de aquí a Pekín, persevera e vémoste pronto aquí de novo no plato de xuntos. Oxalá na segunda tempada. Corre aí detrás do escenario. Un aplauso forte para Candela porque ten un talento increíble. Recibimos xa a Edurne e a Lucía, seguintes concursantes. Preciosas Edurne e Lucía, que nos deixaron coa boca aberta cas súas habilidades, ca rítmica, contentas? Moi contentas, aparte hoxe venimos acompañadas das nosas compañeiras
¡Guau! ¡Sí! Que son o noso pilar fundamental nas competicións e nos entrenamentos. Que maravilla, dúas irmás aquí unidas pola rítmica que nos van deixar seguro coa boca aberta. Ánimo e sorte, un aplauso. No sé si he hecho bien en traerte a este mundo de locos. Yo quiero pensar que acerté, te sabré proteger. No puedo decirte que vaya a ser fácil a veces. Los días se ponen tan tristes que pierdes la fe. Pero hay carreteras que bailan despacio, colores que nunca podrás olvidar. Hay besos eternos que no se terminan y risas que nunca podrás comparar. Miles de animales de todas las formas, amigos que siempre te van a salvar. Un sol y una luna que nunca se olvidan que todo este mundo tiene que girar. Y en medio de todo yo sé que habrá un día en el que tu mano tendré que soltar. Ya de reojo te intentaré cuidar. Y espero que al final merezca la pena el viaje que te regalo, el viaje que te regalo, el viaje. Te intentaré cuidar. Edurne e Lucía, acompañádeme aquí un pouquiño á mesa. Imos a falar aquí pretiño do noso xurado. A ver se acercándonos un pouco como vemos os seus corazóns. En fin, estas dúas irmás, que maravilla, Rosario, que che pareceron? A mí me ha emocionado. De hecho, tengo la lagrimilla ahí porque me ha emocionado, no sé si... Bueno, no sé, ¿no? Ellas, la música, los gestos que habéis tenido, de verdad, muchísimas felicidades. Son como de goma. Ay, qué bonito. Son como de goma estas nenas, de verdad. O sea, é unha cousa fora do normal. Son Temos que votar. irmáns, elas, creo que xa máis esa química que notase tamén. Sí, bueno, esta actuación, a idea era transmitir o noso paso pola gimnasia, o cariño que temos tamén fora dela e como nos cuidamos. Sí. Quedou claro. Perfecto. A ver se, en fin, se eso se nota ou, en fin, como vestes o noso xurado. Vamos a votar. Veña, Pili. ¿Preparados? Venga. ¿Listos? Outra vez un punto vermello. Ay, que Rocío, pouco nos non gusta poden pasar esto. todos, de verdad. Eu estou pasando Dani. fatal esta tarde, É fatal. moi difícil, sabíamos que ia ser moi doloroso porque todas teñen moitísimo talento. Gracias por estar aquí, por o voso talento. Guapas. Ai, é que vanse moi tristes, é que esto rompe noso corazón. Pero é que a final sigue. Xa está preparada a nosa seguinte concursante, Dasha. Por favor. É que eu quedo sin palabras, Dasha, por favor. Toma asento, raíña miña, nese piano. Como estás, preciosa? Pois moi ben. Non xa se vexa. Bueno, vai o piano, non? Tes que actuar, non, corazón? Claro, dime sí. Venga, vamos, Ela está encantada de verse aquí na pantalla. Necesitas algo, axúdoche? Co vestido ese de É princesa. que claro, que este vestido de princesa Como sempre. ten a súa dificultade para Bien. encaramarse aí. A ver, que che axudo. Ela leva o seu tempo Aí, a ver, colocarse. eu axudo. Limpar o teclado. Así. Claro. Genial. Vamos allá, venga. Todo teu gusto? Veña, pois un aplauso moi forte para Dasha, se la quere empezar, porque está, sabedes, aí. Collo xa servilleta, perfecto. Dasha teno todo pico pelo. Un aplauso moi forte, empeza.
Fantástica, Dasa. Non hai palabras. Sí, señor. Tres verdes como tres soles, Dasa. Clasificada para final. Corre detrás do escenario porque en breve vémonos na final. Uah, madre mía. Está sendo unha tarde de infarto. Eu non vos digo máis que igual temos hasta sorpresas de última hora. De momento, imos a recibir xa o de Dasa que deixounos aquí a todos sen palabras. E todavía quedan concursantes por recibir esta tarde. Un fuerte aplauso para Macarena. Macarena, ten unha voz fermosa e hoxe vaino demostrar outra vez. Un aplauso moi forte e ánimo, sorte. Teñen as nosas concursantes o de Macarena e de outro planeta. Xurado, que facemos con esta estrela xa en ciernes? É unha crack. Unha, dúas, tres. É que non poden pasar todo, Rocío. Macarena, fuá, que pena máis grande, pero a vez que sorte coñecerte porque tes un futuro grandísimo seguro. Un aplauso para esta muller. Moi difícil o desta tarde, moito. Queda unha última concursante por coñecer. Ela chámase Belén e ten unha voz impresionante. A nosa última concursante. Un aplauso. Quise volar y descubrí la soledad. Jugué al amor sin entregar, sin esperar. Sola otra vez, no sé vivir sola otra vez, sin amor. Belén, que estou cos pelos de punta. Estou cos pelos de punta porque tres verdes no medio da actuación non fixo falta máis. O teu é de outro planeta. 8:04 da tarde. Emoción en todo alto. Imos a recibir os nosos finalistas. Adriana, Cristina Heitor, Macarena Arón, Nerea Miguel e Dasa. Moito talento, pero só un gañador. Quen é
o gañador da primeira edición de Xuntos Quero Ser Artista Pili Pampín? 1, 2, 3. ¡Belén! Belén incorporas a familia de Xuntos. Esto impresionante. A vida é moito mellor xuntos.